Mil ríos é o proxecto co que a Xunta aposta por mellorar o ecosistema de 17 ríos galegos. Un deles é o Lérez. Actuarase en 14 km do seu cauce, o seu paso por Pontevedra, Campo Lameiro e Cerdedo Cotobade. Para evitar, dous problemas que temos importantes nos ríos galegos e que tamén temos no Lérez, que é a fragmentación dos nosos ecosistemas e a desaparición de certas especies autóctonas que propician que vayan avanzando as invasoras e, polo tanto, que repercuta negativamente na biodiversidade e tamén nas nosas especies. A intervención dividirase en dous bloques. Por unha banda, actuarase nos encoros de Monteporreiro e Bora para eliminar barreiras para os peixes migrantes. Pola outra, eliminaránse as especies invasoras que medran nas súas beiras. Para volver a reforestar a ribeira con especies autóctonas, para eliminación desas exóticas invasoras, especialmente as acacias. As actuacións no Lérez abarcarán ao redor de 102 hectáreas de terreo, contarán cun orzamento de 450.000 euros e comezarán no mes de maio. Ben, é certo que traballar preto dun río supón unha metodoloxía concreta, hai meses específicos que hai que ter maior cuidado, trátase de red natura e, polo tanto, incluso hai nidificacións e aí hai que ter os tramos ben preestablecidos, pero as datas que manexamos é dende maio ata decembro deste mesmo ano. O proxecto Mil Ríos conta cun orzamento total de 5 millóns de euros. Actuará en ata 470 km de 17 ríos das 4 provincias galegas.